é unha riqueza que temos un idioma, que podemos utilizar o galego e o castelán, non? E iso non todas as comunidades poden presumir de ter dous idiomas. Entón, xa que o temos, imos utilizalo, non? Para eso está. Home, eu penso que hoxe en día, aquí onde vivimos, o tipo de cliente que temos, eu penso que é moito mellor, máis práctico, desenvolveste moito mellor. Isto galego, digamos, é seguir a continuación que levamos desde hai toda a historia de Galicia, e, polo tanto, é unha cuestión de identidade propia. A hora de decidir vender un producto, significa que pode ser vender en calquer lingua, porque non hai. Esta noite, míralo, esta noite como presta, esta noite.